Ahora nos vamos a centrar en otros temas de actualidad y la política también lo es. En este caso damos paso ao voceiro do Partido Socialista na Deputación de Ourense, Álvaro Vilán. Que tal? Moi boas deste grupo. Hola, moi bo día, Cristina. Como estamos, Álvaro? Moi bo día. Pues aquí andamos, é unha tregua de choiva, por lo menos a mañá non choveu, bueno, unha tregua que necesitábamos aquí no rural para que se asente un poquinho os ríos, regatos, fontes e demais. Con que pouquiño nos conformamos, porque hoxe todo o mundo fala do mesmo, estamos coa tregua. Pouquiño seguramente si é un comentario superficial e moito si falamos da trascendencia que ten no rural, non? Sin duda, porque todos son incidencias e ademais, bueno, no só concello non é que haiga moito, pero si tamén hai incidencias por a crecida dos ríos, sempre ramas, árboles, bueno, estas cousiñas, sí. Moi ben, bueno, pois imos a falar de temas de actualidade. De feito, tuvo lugar unha rolda de prensa esta semana, non? Entre os temas, bueno, o relevo de dúas deputadas. Sí, algo que xa se había falado ao principio do mandato, neste caso nos deixan dúas compañeiras que son Susana Rodríguez, que é conselleira de Alcalde de Amoeiro, Marina Abad, que é conselleira en Ríos, bueno, pasan a formar parte no próximo pleno acompañándonos, pois Susana, que é teniente alcalde de Coles, e máis Eva Pérez Garnote, que é alcaldesa actualmente de Vilar de Bos. Bueno, digamos, a nosa gracias a dúas diputadas que nos abandonan, bueno, tamén dalle a benvida a dúas compañeras que pasan a ocupar o seu posto. Ese foi un dos temas que se abordaron, pero tamén esa necesidade de incrementar, falades os recursos do plan de vivenda, non? Sí, para nós é fundamental. Eu creo que se hai neste momento algo que algunha inquedanza grande na sociedade española é o acceso a vivenda, sobre todo dos máis mozos, e os precios prohibitivos que teñen. Nós, o ano pasado, na Diputación de Ourense, habíamos feito unha iniciativa donde estábamos a Diputación a tirar o primer plan de vivenda, como finalmente así se fixo nos orzamentos, e se había dotado con 500.000 euros este primer plan de vivenda para que os concellos pequenos puderamos ou comprar ou rehabilitar alguna vivenda para poner en alquiler social. Bueno, agora se vai resolver nesta próxima semana esa primeira licitación, digamos, neste concurso, e vemos que por datos que hai máis demanda que os cuartos dan. Entonces, neste caso nos dicen que hai 33 demandas por parte dos concellos e simplemente dá para 14 actuacións este 500.000 euros. Entón, nós o que pedimos é que se na primeira modificación de crédito se habilite unha partida para que ningún concello se quede fora. Cabe recordar tamén que no orzamento xa deste ano 2026, xa tamén a iniciativa do Partido Socialista, a partida que o ano pasado eran de 500.000 euros, este ano xa se incrementou no orzamento da Deputación a 1.200.000 euros por esta demanda, digamos, que hai dos propios concellos. Creemos que temos que apostar todas as institucións por a vivenda, Estado, Xunta, Deputación e tamén os concellos. Falamos tamén de outro tema, insistides, non? Porque falades de instrumentalización política do INORDE, insistides nesa necesidade de que se disuelva, que deixe de funcionar. No, máis que, bueno, é unha iniciativa que habíamos levado xa fai... Sí, eu recordo que... Sí, se aprobou no pleno de Deputación, se aprobou a disolución e posterior integración do INORDE no organigrama da Deputación. Na propia Deputación, non? Exactamente. Bueno, a posteriores, porque non... bueno, o grupo de goberno non quere levar a cabo esta disolución e integración, pedimos un informe para que se nos dixera a forma, un informe de como tendría que ser esta integración. Bueno, un informe incompleto totalmente, un informe que nada riguroso, un informe que nos presentou a propia Serento do INORDE, e, bueno, sin os mínimos requisitos que requiere un informe destas características. Pero vamos máis, é dicir, recentemente o propio INORDE fai un informe sobre a repercusión que ten a supresión en seu momento, que agora se van rehabilitar, a supresión das paradas da Agudiña. Bueno, nós queremos, indudablemente, que se eso se fai un informe sobre a repercusión que pode ter no tecido socioeconómico desa supresión, se faga tamén que as necesidades reales da provincia. Estamos a falar de sanitarias,
donde estamos a falar do Hospital Comarcal de Valdeorras, desa baleirao sistemático que ten, estamos a falar da supresión da unidade post-COVID, estamos a falar da supresión da unidade de cancro infantil, a supresión en tantos concellos, en tantos centros de saúde dos concellos de personal especializado, etcétera, etcétera. Tamén é indudablemente tamén levalo ao tema educativo, donde tamén a supresión de plazas infantiles, sobre todo de 0 a 3 anos, está sendo sistemática. Entonces, bueno, que non se faga esa instrumentalización, digamos, por parte do INORDE. Moi ben, finalmente outro dos temas que vos preocupa, non? Estamos a falar tamén desa necesidade, consideres de recuperación dese proxecto de soterramento da avenida Otero Pedrallo. Sí, isto é unha reivindicación histórica de toda a sociedade ourensana. Nós que recollemos esta demanda histórica. Demanda histórica da cidade, demanda histórica dos ciudadanos, demanda histórica da universidade e demanda histórica tamén de todos os grupos políticos. De aí creo que nos temos que deixar xa de recibir migallas por parte da Xunta de Galicia. Se antes era facer unhas rotondas con césped artificial, agora veñen uns arbolitos para facer unha especie de refugio climático, e nós o que queremos é que se aborde de unha vez por todas ao soterramento desta avenida Otero Pedrallo, e se pode permeabilizar, digamos, os dous campus universitarios e tamén a futura cidade da Xunta de Galicia, os servicios administrativos da Xunta de Galicia. E creo que hai que ir a un proxecto ambicioso, un proxecto que ten que liderar, en primeiro lugar, o Concello de Ourense, e consultamente cas institucións, neste caso a Diputación e a Xunta de Galicia. Pero non podemos admitir máis estas migallas que nos dá a Xunta de Galicia. Moi ben, pois nada, moitísimas gracias Álvaro Vila, voceiro do Grupo Municipal Socialista na Deputación. Bo día. Moitas gracias a vos. Un saludo, Cristina. Un saludo, gracias.